estás Ah, para la segunda vez. La segunda vez. Entonces, ¿quién está en tercera mesa? Mariluz. Vale. Venga, perfecto. Te llamo yo mañana. Venga, hola, ¿qué tal? Gustavo ya dio la segunda vez y ahora se va para el otro de correo. Requesón. Benvidos e benvidas ao Teatro Colón. Por respecto ao traballo dos artistas, pregamos as que apaguen os seus teléfonos móviles. A función vai dar comezo.
Boas noites, agora sí, e boa música. Benvidas, benvidos este día grande, a homenaxe a un grande artista, Xosé Temprano Castro. Ben, iso non lle soa ni moito nin pouco. Un artista chamado Pepito Temprano. Temprano de Irís, un home bo e un gaiteiro, que no seu caso é exactamente o mesmo. Hai moitos virtuosos, afortunadamente, dese instrumento, pero ser gaiteiro é algo moito máis grande, moito máis profundo. É demostrar dende pequechiño ese amor polo teu entorno, por todas as cousas que che rodean, e logo ser quen de transmitilas en forma de música polos camiños do mundo. Intelixencia, máis arte, máis talento, igual a Pepito Temprano. A persoa, quizá, a persoa máis querida na Coruña. Dende logo, a persoa máis querida no antigo concello de Oza. Viva Morelos! Ben, hai que dicirlo todo. Pepe Temprano naceu predestinado. Tiña o maior título coruñés. Abenzoada cidade esta no que o maior título non é ser nin marqués, nin duque, nin conde. Abenzoada cidade esta na que o maior título é ter unha boa cigarreira na fábrica de tabacos. E Pepito ten ese abuelo por triplicado, porque ele traballou na fábrica de tabacos, traballou o seu pai, e traballou o seu avó, que lle tocaba o acordeón ás cigarreiras. Estaba marcado polo destino e logo soubo honrar esas raigañas facendo medrar, enchendo de vida ese título de gaiteiro ata chegar a esta apoteose hoxe aquí, no Teatro Colón, a carón ao monumento a Curros Enrique de Sorei, onde tocou, onde quedou significado para sempre coa gaita do señor Ambique. Entón, para principiar este evento para a historia, por favor, imos todas e todas proclamar con orgullo e con dignidade e con alegría o nome dese título, Pepito Temprano, gaiteiro. Gaiteiro! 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 Cousa malina, mestre, e quen sabe moito destas cuestións gaiteiras é precisamente o presidente, o representante da entidade que convoca esta homenaxe, o presidente da Asociación de Gaiteiras e Gaiteiros Galegos. E do a palabra, e pido un grande aplauso para Xo Manuel Tubío Fernández, Xaneco. Boa noite, moitas grazas por estar aquí arrompando a Pepe. Non simplemente somos un instrumento para que isto fose posible, pero antes de ler unhas palabriñas que un saúde que queremos dar da Asociación de Gaiteiros, pois quero ler dúas adhesións que tuvemos de última hora. A primeira de Antón Corral, que nos manda o seguinte: primeiro, mostrar o noso agradecemento polo convite a este acto, o que nos é imposible acudir por motivos familiares. Mostrar a nosa admiración por Pepe Temprano, que dende este obradoiro, personalmente no nome de Antón Corral, queremos enviarlle un agarimo moi forte e a nosa admiración polo seu traballo en prol da música tradicional e os nosos parabéns por terlle concedido a merecida medalla de plata Marcial de Abril. Moitas grazas, obradoiro Antón Corral. Tamén o Grupo Milladoiro nos manda o seguinte texto: aínda que por cuestións profesionais non podemos estar presentes nesta ben merecida homenaxe a un dos grandes da nosa música popular, queremos manifestar o noso apoio e adhesión ao acto e transmitirlle ao amigo e compañeiro Pepe Temprano a nosa noraboa e parabéns por ter dedicado toda unha vida á dignificación e difusión do instrumento máis representativo do país. Unha forte aperta, Milladoiro.
primeiro lugar, quixéramos agradecer a Asociación Folclórica Cultural Orballo, a Asociación de Coros e Danzas Eidos, a Agrupación Cultural Alexandre Bóveda e a Real Academia de Belas Artes, o Teatro Colón e a excelentísima Diputación Provincial da Coruña pola súa colaboración neste evento. Así como tamén agradecer a todos e todos os aquí presentes, as autoridades que tamén están hoxe con nós, diputados provinciais, alcaldes e concelleiros, familiares e amigos por compartir con nós esta homenaxe. A nosa asociación nace nos anos 70, con xuntanzas na Vila de Ortigueira, con gaiteiros e artesáns da xeneración de Pepe, que naquel momento, que ainda a longa noite de Pedro non marchara, vían que a nosa música tradicional necesitaba un rexurdir, pero non era un rexurdir individual, sino colectivo. Eles xuntáronse ali a discutir as cuestións da música tradicional. Naquel entón, os gaiteiros non estaban dignificados na nosa sociedade, igual que calquera outro das expresións culturais do país. En moitos casos eran ridiculizadas e ninguneadas. Eles ali se xuntaron e falaban de como, entre todos, poder construir unha ferramenta que sobreviva ás persoas que se dedican a música tradicional e que tuvera unha vocación colectiva. Daí nace a Asociación de Gaiteiros Galegos e nace pola generosidade desta xente e eu diría que tamén pola clarividencia que tuveron en crear unha ferramenta que de ámbito supraprovincial e que nos xuntara a todos para mellorar na nosa sociedade a presenza da música tradicional. E conseguiuse, e homes como Pepe Temprano foron fundamentais para que esta asociación este hoxe onde está, acomete o traballo que acomete, e sempre nun segundo plano e traballando como formiguiñas para poñer en valor o traballo de todas as asociacións que son centos e centos delas que hai no noso país traballando de xeito altruista, enseñándolle aos nenos a tocar a gaita, ás nenas tamén, a bailar, para que a nosa música tradicional teña un sitio na sociedade. Para nós é unha enorme satisfacción ver a acollida que ten esta homenaxe. Unha homenaxe ao gaiteiro Pepe Temprano, o reconhecemento a toda unha vida dedicada á nosa música tradicional. Foron e son as persoas como Pepe, grandes defensoras do noso, as que contribuíron e contribúen dando o mellor de si mesmas cada día para que a xente deste país sinta, baile, celebre, festexe, mesmo namore o son da nosa música, mantendo vivo co seu traballo o inmenso legado que forma a nosa música tradicional, tesouro do noso patrimonio inmaterial. Pepe é desos gaiteiros dos que fan escola, un gaiteiro que sempre tocou, de feito, aquí na Coruña é unha persoa moi querida, pero tamén é un dos gaiteiros que traspasou os lindes provinciais e en todo o país. Pepe é unha persoa admirada, recoñecida, que ao lado onde había gaiteiros, ao lado onde había unha festa, unha xuntanza, ali estaba el tocando con todos, sobre todo cerca dos máis novos, para tratar de transmitirlles que tocar a gaita é algo máis que facer unha melodía, é levar tocar a gaita significa seguir transmitindo a forma de expresión musical que este pobo se deu durante séculos. Como o propio Pepe decía nunha entrevista feita por Fromo, isto é literal, dixo na entrevista, temos moitas cousas que nos deixaron os nosos anternos, estes homes e mulleres da Galiza que nos deixaron unhas músicas boísimas, deixaronnos os refráns, deixaronnos as cantigas, deixaronnos todo. Pois parece que non o queremos, hai moito ainda que sacar para fora. E parece que non nos vale, hai que ser do país e poñer en valor todas estas cuestións que nos deixaron os nosos. Na súa prolífica vida como gaiteiro tocou en multitude de escolas e grupos, tocou
nos tempranos de Irís, na fábrica de tabacos, na asociación de coros e danzas de Eidos, a Coruxo, coros e danzas da sección femenina, e prácticamente en todos os grupos da Coruña. Como el di, coa gaita ao lombo. Percorreu o mundo tocando en multitude de lugares: Porto Rico, Miami, Buenos Aires, París, Bélxica, Holanda, Nova York e, por suposto, todo o país. Gran apaixoado do folclore, fotógrafo aficionado. Pepe tamén é un coleccionista nato e dixe que atesoura unha das coleccións tanto discográficas como de instrumentos máis extensa de Galicia. Todas auténticas xoias a través das cales foi cultivando un intenso coñecemento sobre a música. En a Asociación de Gaiteiros creemos que é de gran importancia o recoñecemento a esas persoas que co seu traballo de amor polo noso contribuíron e contribúen á conservación e divulgación da cultura tradicional. Quixera trasladar tamén non só o nome da Asociación de Gaiteiros, senón como un máis de todos e todas aqueles e aquelas que formamos parte do que hoxe chamamos mundo da música, do mundo da gaita ou mundo da música tradicional, que é un termo que inventaron estes homes que se xuntaban en Ortigueira nos anos 60 e 70. E a máis sincera felicitación e agradecemento por todo o traballo que ele fixo ao longo dunha vida. É para nós unha honra hoxe estar aquí e formar parte deste homenaxe que non é só da asociación, senón que é de toda a Coruña e de todo o Galicia. E xa para rematar, eu que veño da Carachá, da tribu do Manuel, pois quería rematar, bueno, non vou ler todo, pero xa hai un poema que fixo Manuel moi bonito, dedicado a un gaiteiro, no que el desenvolve que os galegos inventamos a gaita para expresar eses sentimentos pros que non temos palabras para expresar. Que siga sendo así durante séculos. Moitas gracias. Gaiteiros, cidade organizadora que nos acolle nesta festa, nesta apoteose ao gaiteiro, ao neno de pedra furada de Irís. Era pequeniño, era pequeniño, chegaba o verán, escoitaba os foguetes e miraba onde estaba o fume para saber onde había festa e andar todo o día detrás dos gaiteiros. Andando tempo, el sería un deses artistas que daba as alboradas pequenas, non? Desde as 8 da mañá ás 3 da tarde, ni moito ni pouco. Aos 16 anos chegou a alternativa. O seu pai pedeulle a Monteiro, se sabedes, gaiteiro sen Monteira, medio gaiteiro é. Foi acompañar 16 anos a Farruco Paradela, o grande gaiteiro da Falperra, aí pola banda de Castellón, Praza de Touros, espectáculo impresionante. Por suposto, os galegos marcaron e triunfaron. E apareceu unha rapaza, era dominicana ou puertorriqueña. E no medio do espectáculo empezou a quitarse a roupa e parouse todo. Non estaban afeitos a un espido, non digo que é integral, o medio espido naqueles tempos. Pepe Temprano, como embaixador deste país, xa o dicía Luis Joani, queremos facer máis feliz o mundo. Coa riqueza da nosa diversidade, percorreu o planeta. Tocou entre Argentina a Lituania. Pero hai unha viaxe que o emocionou especialmente. A Polonia, a Zakopane, Festival das Terras das Montañas. Ali tocou hai máis de 30 anos coa súa agrupación por excelencia, con Eidos. E como Pepito non ten a Congo, o ano pasado volveu como Orballo de Pontedeume a ver como estaba o asunto. Foron a arrasar. Gañaron todo canto hai. Vou apuntar aquí os títulos porque son ben intensos. Gañaron o cencerro de prata en música, o piolet de ouro a nivel de grupo no Festival dos Povos Montañosos e recibiron a puntuación maior que nunca tal se vise pola parte de Polonia. Quedou demostrado que Pepito Temprano, un de Monelos, volvera a Polonia. En fin, o poder do grandísimo gaiteiro. E para honrar ese momento e esa ruta, reclamamos a palabra do presidente do Orballo, don Eduardo Mourelle Botana, e ademais tamén presidente da Federación Priónico Secretario da Federación de Asociacións de Coros e Danzas de España, e de seguido, a maravilla, a música de Orballo.
Boas tardes. Boas tardes, autoridades, amigos, amigas, Pepe. Subo este diario, como ben dixo Xurxo, non só como presidente do Orballo, ni como secretario da Federación das Asociacións Enconosedanzas de España. Subo realmente como un amigo teu, Pepe. Agradezo a Pepe a amistade que me demostrou tanto a min como a todas as persoas que formamos parte do Orballo, a asociación que presido. Lémbrome, cando esta asociación quedamos sin mestre de gaita, acudimos a ti para que nos recomendases un profesor. E a sorpresa veu cando falando con Carlos, o noso director do grupo, e comunicache que non ibas a enviar a ninguén, que querías ser ti o mestre de gaita da Asociación Folclórica Cultural Orballo. Eu personalmente dixenche que non tiñamos cartos suficientes para pagar todo a túa valía e todo o que ti merecías. Dixécheme dúas cousas que me quedaron moi marcadas. Unha delas, dixeche que para ti era un orgullo formar parte do noso equipo de traballo porque levabas tempo observando a nosa asociación e gustábache como traballaba a nosa asociación. E outra das cousas que ademais me deixou moi marcado foi cando dixeche que ti a cultura non a entendías como un negocio, senón como algo de transmitir un legado a futuras xeracións. E así fixemos. Viñeche para Orballo connosco, só me dixeche unha cousa: presidente, pídoche que me deixes ir convosco a Zacopane. Agora mesmo as túas fillas e a túa familia entenderá por que viñeche connosco a Zacopane. O pasado ano, en Zacopane, como ben dixo Xurxo, acadamos todo o grupo o máximo recoñecemento no apartado de música o Cencerro de Prata, grazas a ti e, como ben dixo sempre, aos teus mariachis. E no apartado de baile, a nosa agrupación conseguiu o máximo recoñecemento e a máxima puntuación da historia do Festival Montañoso do Zacopane, a Hacha de Ouro. Grazas, Pepe, grazas por formar parte da nosa asociación, e o único que che podo decir: eres un grande da música, eres un gaitero do país. Grazas, Pepe, e seguiremos polo que nos gusta, polo folclore, que é o que nos transmites, e como ben digo sempre, o folclore, primeiro un pobo para saber de onde camiña, primeiro ten que saber de onde sai. E iso é o folclore realmente. Grazas a todos. Agora, les deixo co meu grupo Orballo. Van a interpretar Cantos de Monzo e San Martín del Estón, a regueifa. Camino
Non me extraña que se acompañen os polacos e as polacas quedarse coa boquinha aberta coa maravilla, agrupación folclórica e cultural Orballo, a parte Pontereule, con esa banda sonora do mariachi de Pepito Temprano. Como Pepito é unha persoa tan boa e tan querida, ás veces non somos quen de encuadrar a súa figura, a historia da música tradicional e a figura da súa familia, porque os tempranos de Eirís son pedra angular da música galega, da música tradicional galega. Isto quizás a xente nova non o saiba, pero a comezos do século XX, as foliadas, nas festas, a formación habitual era o gaiteiro acompañado por un tamboril, o vello Farruco Fuco de Montrón. Ata que nos anos 20 chegou a revolución. Apareceron os cuartetos de gaita. Foi unha conmoción, insisto, da música de baile, da música galega. Pola banda de Tribes, chegaron os 30 de Tribes, que eran 4, que tocaban como a 30. En Soutelo de Montes, os míticos gaiteiros de Soutelo. En Eirís, no antigo concello de Oza, os non menos míticos tempranos de Eirís. Como se iniciou o cuarteto, ten tamén o seu aquel. Como o pai Xosé chegou a calar unha gaita, porque antes tiña unha flautiña e bonita de ébano. Todo foi porque un compañeiro do pai, un amigo, Garrido, atopou o chinelo. Sí. Parece que falou de cousas moi raras, pero fundamentais para a música galega contemporánea. Garrido, o amigo de Xosé, atopou o chinelo da súa madriña, onde guardaba os cartos a madriña. Entón, ali meteron a man, foron, en fin, baleirando, e con eses cartos conseguiron a primeira gaita feita por Tintorero, da Rúa do Orzán. Despois, efectivamente, poquinho a pouco, foron devolvendo os cartos sen que a madriña se dese conta. Son historias moi fermosas, como? Hai algún matiz? Matizade, porque aquí é o momento de compartir. Son historias fundamentais, insisto, que conforman esa banda sonora deste país, que parten da humildade dos veciños, das veciñas, neste caso de Eirís. Ben, xa o dixemos, Pepe Temprano percorreu o mundo, estivo presente sempre que se reclamase música tradicional galega, pero tivo un vencello especial, e ten un vencello especial, unha agrupación insignia da Coruña que lle chaman Eiros. Nada xa no ano 42, Pepe, a súa filla Begoña. Imos vivir un momento, quizá, o clima da noite, ese reencontro con esa creación na que Pepe pousou tanto cariño. En concreto, unha das pezas que tocaches tantas e tantas veces, a danza ou farsa de damas e galáns. Unha peza que ven que procede da parroquia de Lavadores, ou do antigo concello de Lavadores de Vigo. Ten unha orixe religiosa, unha parte solemne, probablemente, na que se acompañaban as imaxes, e dúas partes, en clave de muñeira, cada vez máis animadas, con toque de castañolas. Poden aplaudir, poden bailar, non hai límites entre o escenario e o patio de butacas. Somos un pobo de artistas, estamos honrando o grande mestre Pepito Temprano. Pero, en fin, e este, insisto, é un dos momentos, creo que máis solemnes desta noite. Antes da danza, imos escoitar esa entrega de amor, esa acabanza de Eiros, o seu gaiteiro, a Pepe Temprano, coas palabras do presidente Javier Carro Otero, que ademais é tamén secretario do Comité Internacional de Festivales de Folclores. Un aplauso para Javier. Neste homenaxe a unha persoa moi importante para a nosa asociación, para o noso grupo de baile e para o folclore de galego, Pepe Temprano. Con estas palabras queremos plasmar máis unha vez o noso sincero recoñecemento e agradecemento ao noso gaiteiro por antonomasia, que dedicaches a túa vida ao folclore, que acompañaches o noso grupo de baile durante 60 anos ou máis. Nado nunha familia de gaiteiros, inmerso nas melodías dos tempranos de Eirís, desde neno fascinoute o son da gaita. E iso divulgáchelo por todo o mundo. Defensor acérrimo do tradicional, nada innovador, con fortes conviccións.
pelexador, capaz de inculcar a moitas generacións a paixón polo noso instrumento tradicional máis representativo, a gaita. E gracias a iso, aquí seguimos os seus mariachis, que saben mostrar e interpretar dun xeito impecable todo o que aprenderon contigo. Como ti sempre dis, o folclore é unha droga, e os que levamos convivindo contigo desde hai anos, seguiremos defendendo o que ti tanto amas, a nosa cultura tradicional. Grazas, Pepe, por ternos acompañados durante todo este tempo e por o teu esforzo e traballo a prol da música, do folclore e de Galicia. E este Damas e Galáns imos bailar e que tantas veces tocaste para nós, dedicámocho de corazón. Vai por ti, Pepe.
Pois sigamos ao clima. E aquí está Pepe, casi está situado Pepe e a súa familia. Está ao completo, e como digo completo, quero destacar e agradecer especialmente a presenza, alén da súa irmá Laura, tamén a presenza de Carmen, que veu de Santander con toda a familia. Un aplauso para eles. Pepe Temprano, dos tempranos de Irís. Quero ensinar tamén outro documento fundamental da súa familia. Un gaitero na volta ao mundo. A obra na que o seu tío Alejandro narrou ese percurso planetario a bordo do Sebastián Elcano. Quizá o máis interesante a primeira parte, cando fala da súa infancia en Irís e de como unha vez andaban uns rapaces da Coruña, uns pollos peras da Coruña, ou veron caer, que caeron ao río e o avó salvounos, entre eles o un chamado Asúnsulo Linares Rivas, que logo se chegaría a ser alcalde da cidade, que como di no libro, el abuelo quedou en ciruelas, porque lle cedeu o pantalón e por ese detalle chegou logo a ser moi destacada a súa figura no concello. Pepe Temprano, que como todos os grandes mestres, crea proverbios. Por exemplo, aquela vez que se inaugurou o monumento do Heitor de Soutelo, estaba tan emocionado e marchou con tanta ilusión e prendeu en todas as silveiras que finalmente chegou un día tarde á inauguración. Entón dixo as palabras para a historia, comentou: "Ainda que me chamo temprano, moitas veces che frotar." Está aquí presente Tota, e se sabe que o que dixo con cariño na televisión como expresión de amor profundo ás mariñas cando dixo aquelo de: "Eu se lle teño dito a muller, cando falte un dos dous, eu vou vivir a petazos." E unha filosofía vital que se resume neste proverbio. Todo o percurso de Pepe Temprano resumido nesta frase: "Hecho que hai". E punto. Por favor, suba ao escenario o mestre gaiteiro, Pepe Temprano. Gaiteiro! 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 Dende a igrexa a taberna. A prova que está aquí o cura de Xestoso, Luís, e está aquí Cesáreo dos Belés. Como non podemos expresar un por un todas e todos tanto cariño, íbamos facer a través das institucións que impulsaron esta homenaxe coa Asociación de Gaiteiras e Gaiteiros Galegos. Reclamamos a presenza, por favor, no nome da Asociación Folclórica e Cultural Olballo, do seu presidente, Eduardo Mourelle, e do propio alcalde de Pontevedra. Por favor.
agasallo da comunicación de Eidos como algo tan colectivo non vai ser ningún directivo, vai ser simplemente, ou ni máis ni menos, que unha parella de Eidos que vai facer esa entrega. Por favor, Eidos. A figura de Pepe Temprano que trascende a música e que se significa no conxunto de toda a cultura galega. Por iso tamén, representando esta cultura, ese agasallo, ese cariño da agrupación cultural Alexandre Bóveda. Da figura, que vai buscando aquí, de María José Bravo, presidenta, e de Antía Barreiro. Tamén está presente outro grupo moi querido para Pepe, outra institución da música coruñesa, a Turuxo, que entrega ese agasallo ao seu presidente José Manuel Fernández Pensado. Non está tan emocionado que non lle dé tempo de se volver, tranquilo, temos que... Confianza. Non poderemos estar toda a noite, en fin, entregando tantos agasallos, tanto cariño, tanta vida, tanto amor, un gaiteiro, un home bom. Pero para realizar, este capítulo recibe Pepe Temprano, muchas gracias, o agasallo da propia Asociación de Gaiteiras e Gaiteiros Galegos que leva toda a vida impulsando, que ele inventou, mesmo antes de que existise, na figura e nas persoas do seu presidente, José Manuel Tubío Fernández, quero destacar tamén por a suplicación e por ese soño cumprido da figura de Nerea Estevez. Bueno, a asociación, a directiva, pensou en
Ourense, porque as aquí do norte xa xes. Pero dentro da monteira trae un agasallo que é Luis Caroncho, que non pode estar os aquí, por a ausencia, pero fixo unha poesía para ti. E vai escrita dentro da monteira. Unha vida coa gaita, aganimando terreiros. A túa terra dache grazas, Pepe Temprano gaiteiro. Vimos mostrar el signo de plata da nosa asociación por toda unha vida dedicada á gaita e á nosa música. En esta clave de emoción, neste maravilloso estado alterado de conciencia que é o amor e o cariño, penso que Pepe ou algunha das súas fillas tan guapas e gaiteiras como o pai poderían comentarnos algo. Quen quere falar? Boas noites. Hoxe estamos aquí en mano de máis eu en representación do noso pai. Tarefa nada doada, porque como todos sabedes, Pepe Temprano ten un xeito moi especial de decir as cousas. Dámonos de conta de que non o podemos sustituir, aínda que sexamos as súas fillas e o coñecemos de abondo. Así que, como di el nestes casos, hecho que hai. Punto. Queremos agradecer a vosa presencia esta noite neste acto tan emotivo e que tanto significa para él e para toda a súa familia. E darvos as gracias por demostrarlle tanto cariño, o vosso apoio, a vosa compañía, en definitiva por querelo tanto. Así que un bico moi forte en nome do meu pai para todos, tantos que estades aquí esta noite como para aqueles que non puideron vir. Agradecer tamén a iniciativa conxunta da Asociación de Gaiteiros Galegos que coa Agrupación Cultural Alexandre Bóveda organizaron esta homenaxe que dende hai meses veñen preparando. Grazas a todos, en especial a Elea Estevez e Raúl Barbeito. Tamén ao Grupo Orballo de Pontedeume, o noso cariño máis sincero, sempre tan agarimosos e entrañables con o noso pai. A Asociación Coros e Danzaseiros, que decir de eidos, o grupo de sempre do meu pai. Grazas. Aos gaiteiros e gaiteiras que esta noite nos acompañan, xunto con José López, Raúl Barbeito e Aitor Dieguez, aos que, como todos sabedes, o noso pai cariñosamente les chama aos meus mariachis e que levan con él entre nenos. Moitísimas grazas. Grazas tamén á excelentísima Diputación Provincial da Coruña, ao Teatro Colón, por acollernos esta noite. E, por suposto, non podería faltar as grazas á Real Academia de Belas Artes, extensivas aos seus académicos que esta noite nos acompañan, por a entrega da medalla de plata Marcial de Lara Liz ao recoñecemento de toda unha vida, máis de 60 anos dedicado á música tradicional e ao ensalzamento da figura do gaiteiro. Como di el, sempre coa gaita ao lombo. Grazas a todos por estar aquí. Gracias a vos por sempre selecciones tan encantadoras de honrar con cariño e con amor ese legado que vos dá o vosso pai. Porque o vosso pai non é un gran artista, é moito máis. Superou unha fronteira da sabedoría que o convertiu en mestre. Non pode haber maior legado para un artista, insisto, que chegar a ser mestre e poñer en valor a outros talentos que eleven a súa emoción, o seu cariño e a súa creatividade. Por iso, nesta homenaxe, cumpría que estivese presente parte desa selección pangalaica de grandes mestres da gaita, fillas e fillos de Pepito Temprano. Imos reclamar a presenza desa selección galega, por favor, dende a gaiteira Tom, Lodeiro de Luxe, Andrés de Luxe, José de Cambio, Raúl,
Aitor de Guísamo, Manuel, tamén de Uxe, está no bombo, e a pandeireteira Susana de Sada. Ben, é unha pequena selección de tantos artistas que tiveron a honra e a sorte de recibir o magisterio de Pepe Temprano, un magisterio que principiaba coa melodía e remataba sempre, ou case sempre, remata sempre, ou case sempre, cunha cunca de viño. E ademais, para facer o máis grande e máis fermoso, cunha peza que saliu do seu corazón e do seu talento e que agora imos compartir todas e todas aquí no Teatro Colón, en honra do gaiteiro, a súa Xota Roubada. Ben, pensades que xa chegamos para marcharnos, non, quedamos que non marchamos, es que tienes que arroupar para este evento especial, absolutamente extraordinario que vai acontecer de seguido. E dade aquí, mestres, gaiteiros, gaiteiras, por favor, é importante. Pensabades que xa chegáramos ao clima de emoción, pois ainda podemos dar un paso máis que adiante, porque vai acontecer, e quero compartir con vos, unha historia moi fermosa. Pepe Temprano e os gaiteiros da súa xeración sempre comentan e reivindican a honra que tiveron de poder aprender dun grandísimo mestre, un grandísimo compositor que se volcou na música tradicional e creou a maravilla e que honrou sempre os gaiteiros. Falo de don Adolfo Anta Seoane. Aí na súa casa, na travesía de Juan Flores número 9, agora mestre en claver. Ali estaban os gaiteiros, ali estaba a clase, marcaba o ritmo en riba da cadeira, unha cadeira coas mans, sempre pensaba no Lolita, a súa filla, que iba a haber un problema cos veciños, nunca houve problemas, e sempre aparecía ao final Rosa, a súa dona, con unha bandisiña con algo de viño e uns petiscos para os gaiteiros. Don Adolfo Anta Seoane, no ano 47, ingresou como académico na Academia de Belas Artes. E na súa estadía nesa academia promoveu a creación dunha medalla Marcial de la David para honrar aos músicos galegos. Ben, andando o tempo, esa medalla vai ser outorgada a un dos seus discípulos, a Pepe Temprano.
seus artistas. Isto é un acto absolutamente excepcional, único, singular, da Real Academia de Belas Artes Nosa Señora do Rosario. Unha opción, un cariño, un prestixio pola música popular galega. Nesta sesión extraordinaria contamos coa presenza, por favor, pido que suban a este escenario dos académicos Xurxo Lobato, Xosé Díaz, Xosé Manuel Casabella, o secretario da Academia, Felipe Senén, e o seu vicepresidente, Celestino García Braña. Por favor, académicos. Sesión extraordinaria da Real Academia de Belas Artes do Señor do Rosario. Lee a acta da entrega desta medalla ao seu secretario, Felipe Senén. Por favor, señor académico. Señoras e señores, amigo Pepe Temprano Castro, abrevio este informe de trámite de acordo da Real Academia Galega de Belas Artes, que segundo as súas bases establecidas para o Premio Nacional de la Nariz e xa aprobadas no ano 2005 con un largo texto de abrevio, pois respecto a isto, na sesión celebrada o día 29 de abril do ano 2017, o académico de números, don Xurxo Lobato Sánchez, presenta ante o plenario académico un escrito de solicitude da medalla de prata Marcial de la Nariz a favor de don José Temprano Castro, recoñecido gaiteiro, cunha amplísima trayectoria no campo da música tradicional galega, así como a difusión da mesma, acompañando a solicitude un extenso cartafol con datos biográficos e artísticos para a súa consideración. Petición que é avalada polo académico de número e secretario desta academia, don Felipe Senén. Na mesma sesión, esta proposta é apoiada por varios académicos e aprobada polo plenario en resolución que se transmite ao beneficiario con data do 3 de maio do 2017. Con data do día 15 de maio, don José Temprano Castro remite un escrito de agradecemento e aceptación do premio da medalla Marcial de la Nariz. Para a entrega do citado premio, a Asociación de Gaiteiros propón a Academia que leve a cabo dentro do acto de homenaxe a Pepe Temprano que esta asociación organizará a colaboración da Asociación Folclórica Cultural Normario, a Asociación de Coros e Danzas, a Agrupación Cultural de San de Bóveda e a Diputación Provincial da Coruña no Teatro Colón desta cidade o día 28 de outubro. Proposta que, aceptada, está asignada por secretario, obispo do presidente Manuel Quintana Martel. Entrega a medalla do presidente ao vicepresidente Celestino García Braña.
Medalla de Plata Marcial de Valladolid, la Real Academia Galega de Bellas Artes, do ano 2017. O rapeiro Xosé Temprano recibe este galardón otorgado por a nosa decana institución en este acto de homenaxe a súa figura. Dende a Academia Galega de Bellas Artes queremos significar o grande valor da nosa tradición popular, a mesma que motivou e inspirou a tantos grandes creadores. Tradición que se acolle nas agrupacións que resisten, moitas veces a pesar de grandes atrasos, ensaio tras ensaio, a manter idioma, música e danzas. Atrancos aqueles propios dunha sociedade que tenta uniformar e mercantilizar os valores da nosa cultura popular. Ben sabe a Asociación de Gaiteiros que esta Academia comparte e aplaude o feito nesta decisión de honrar a un dos nosos mellores intérpretes e creadores populares da gaita. É Xosé Temprano Castro un dos grandes gaiteiros da nosa contemporaneidade, seguidor dos saberes de Ventosela, de Penalba, Torrilo, do Corral, de Seivane e tantos outros intérpretes desa música que nace da mesma natureza, da mesma esencia da nosa terra. Música de gaita que lle pon banda sonora a versos de Pondal, de Rosalía, de Nomoneira, de Manuel María, e mesmo signifícase na obra de artistas como Laseiro, Olmeiro, Sugasas e algúns outros. Sabe a Academia de Bellas Artes que estamos a beber na fonte limpa do saber popular, desa tradición que, como dicía Castelao, dende esa máis traición. Fonte na que beberon e seguirán a beber os grandes creadores, raiceiras e ponias populares na que setar esperanzas novas. Esta Academia concede desde fai moitos anos a medalla que leva o nome do compositor galego Marcial de la Vallée, que impregnou a súa obra de sons mariñás coruñeses. Medalla para casos extraordinarios, medalla que mesmo recibiron individualidades e colectivos que cultivan a música en Galicia e que co seu traballo a prol da nosa cultura enriquecen e son como a outros que virán merecedores deste recoñecemento. Xosé Temprano é sobranceiramente merecedor da distinción, un gaiteiro de fontas raiceiras dos saberes populares, dexo que chamamos folclore, tradicións, lendas, crenzas e saberes que identifican aos nosos povos. Xosé Temprano recorreu o mundo levando a voce as tradicións musicais de Galicia, animando soidades de migración, celebrando a terra e contaxiando aos máis novos a seguir a innovar. Os tempranos, Aturuso, Eiros, son nomes de asociación de coros e danzas nos que Xosé Temprano impartiu e segue a impartir o seu saber, sendo un referente para todos os músicos galegos. Xosé Temprano habería moito que dicir e ofrecerse. Por iso, hoxe, esta Academia quere simbolizar nesta medalla todo o noso aprecio e recoñecemento a unha figura ilustre, como antes fixo nos que o precederon e seguirá a facer nos que o sigan no futuro, na ansia de espallar, divulgar, estudar os diversos campos das artes. Entre elas, a música é, sin dúbida, a nosa música tradicional galega, daqueles deste gaiteiro e un dos seus mellores intérpretes. Moitas gracias a todos os presentes por acompañarnos neste acto que sirve tamén de reivindicación das nosas tradicións. Hecho que hai e punto. En
necesita o remate esta sesión extraordinaria da Real Academia de Belas Artes, a señora Don Rosario, e remata tamén esta homenaxe a un mestre, a un gran artista, a un referente desta cidade, e sobre todo a unha persoa boa, Xosé Temprano, abenzoado pobo que sabe honrar os seus artistas. Gaiteiro! Gaiteiro! E seguindo a tradición dos nosos mellores, un xeito solemne e absolutamente emocionante, realizamos este acto de amor co himno dos galegos e das galegas. Cando que irades, gaiteiro!
Ben, pois xa sabedes, seguide polas rúas da Coruña, polas tabernas, polos bueiros, polos camiños, e Galiza adiante, honrando a música e o talento de bien temprano, a vosa música e con o vosso corazón. Moitísimas grazas a todas e a todos, en nome da Asociación de Gaiteiras e Gaiteiros Galegos, hecho que hai